Mandaches nota, verdade, isto? Unha charla a cargo do presidente do Xuventud Aguiño, que celebra este ano o seu 50 aniversario, e do cronista Xosé María Fernández Pazos sobre o Santa Isabel, abrirán as celebracións da Semana Cultural Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño. Comenzaremos o venres con unha conferencia que neste caso está dedicada ao 50 aniversario do equipo de fútbol da parroquia do Xuventud Aguiño. Para elo virá a falar Xosé Manuel Vilas Álvarez, o seu actual presidente. E tamén teremos ao cronista oficial de Ribeira, Xosé María Fernández Pazos, que virá a falar do afundimento do Santa Isabel, que con motivo dunha nova edición da publicación que el fixo fai agora 27 anos, pero que acaba de reeditar e da que acaba de sacar novas investigacións, tanto novos datos como tamén novas imaxes que poñerán de manifesto no marco destas jornadas o venres ás 8:30 no Conservatorio de Música de Aguiño, e onde ao rematar terá actuación do noso grupo de pandeireteiras e de canto a 7 linguas. Os actos centrais terá lugar o sábado coa ofrenda floral ante a sepultura do párroco no cemiterio de San Vicente de Noal en Porto do Son. Ás 5 concretamente no cemiterio do Son teremos a xornada de ofrenda floral e lectura de manifesto reivindicativo que sempre facemos. Nos acompañará un grupo de gaitas que interpretará a marcha do Antigo Reino de Galicia e o hino galego, e a continuación ás 7 na iglesia parroquial de Aguiño do Carmen terá lugar a misa de aniversario. Despois ás 8 no Conservatorio tamén e con entrada libre e gratuita teremos un espectáculo de moito humor, un musical donde Isabel Risco e Fran Rey interpretan o dúo Vaguedades e fan unha sátira caracterizándose como Rosalía de Castro e Eduardo Pondal, e que van polas verbenas de todo Galicia contando historias e cantando cancións. Paco Nogueira será o encargado de pechar os actos o domingo co espectáculo infantil Son Animal a partir das 5:30 da tarde no Conservatorio de Aguiño.